vamos a facer a grabación. Aquí tedes un micro omnidireccional, que dice que grava en todas as direccións. Esta é a diferencia co micro que tiñamos antes, que é un Shure, que é un micro que se chama microdinámico, é de unha sola dirección. É dicir, con este micro, recordades vos o ano pasado, que para gravar tiñamos que pegar moitísimo a flauta. Aquí xa non me debe facer falta, porque este micro vai enganchar moitísimo máis ámbito sonoro. Vedes que este, quitando este ángulo e separándonos moito do micro, xa non recolle nada. Por iso este é un micro moi bo para os cantantes, porque poden separar un pouco o micro e non recolle ningún sonido do escenario. Este é un micro de grabación. Este, por iso, un cantante nunca podría cantar con isto, porque da que faga tal, todos os sonidos que hai detrás dele, que está escoitando guitarras ou a guitarra, o baixo tal, sairían tamén por este micro, porque recolle mogollón. Ahora, durante as grabacións, temos que estar en total silencio, de acordo? Por qué? Porque vamos a sacar o sonido, vamos a sacarlo por as caixas, pero moi baixiño, o sonido que vos vai a ser de referencia para tocar, vale? Que vai a sair sen claqueta, vale? Sen go tac, tac, xa coa batería. Aparte que va a tocar el compós, o cual facemos, digamos, unha toma de moitos frotistas que vou ir collendo de dous en dous, con cascos, ben, e grabando as pistas. Pero as gravaremos no salón de actos, ou sea, a prova. Por que no salón de actos? Porque vamos a pasar o micro por entre as, de forma que lle queden aquí, o telón das cortinas. E por que? Porque iso vai a tener, aquí nesta clase, pide saber o máis natural. Hai un eco. Temos que facer que todas estas frecuencias, todos estes sonidos que andan pululando por aquí, que non estén. Para eso ponemos unha cortina, que todos chocan contra a cortina, como é deste material de fieltro, chupa sonidos. Este programa é o que estamos a empregar. Chámase Pro Tools, é o programa profesional. Gracias a MBox e gracias ao, bueno, neste caso ao ordenador, o Mac, e ao Pro Tools, vamos a poder gravar como se estiveramos nun estudio. Vamos a ver se se escoita. Estas son as partes de batería, que as vas metendo, cada un que ten o nome é un cacho, vou collendo un CD de samplers que tengo metendo os cachos, tiqui, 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 vou facendo a parte de batería. Despois o baixo, a guitarra e as cordas, que sabichedes como as gravaba co tecladinho. Parece que toco un violín, pero realmente son eu un teclado e un samplers, que se chama, que son como imitación de sonidos, os sonidos grabados por profesionales que ti podes tocar con piano, un teclado. Imos a colocarnos, preciso un técnico de grabación. Bueno, millones, vale, claro. Simplemente o que temos que facer é, temos seleccionada esta pista para gravar, vale? Dámoslle a rec e cando estemos preparados, dámoslle a gravar. E el vai empezar a gravar, vale? Que me confundo, porque nos confundiremos. Damos a barra espaciadora, control Z. E se borra, e desfai, e poi volva por o cursor aí. Entón, ahora volvemos a darlle a rec e ao espacio no momento en que queirades gravar, vale? No colocasteis el cursor. Ben, hai que colocar el cursor primeiro. Bueno, e así concluímos as grabacións proba da parte de flauta da nosa canción. Ala, despedirse. Ala, adiós!